Unha rapaza que chama Rosalía que está super de moda de tra malamente. Malamente. Sí que sabes daquela. Sí. Pero o máis curioso deste fenómeno de Rosalía é que dixo algunha librería que venderon máis libros de Rosalía. No, Sí. porque elas... Porque a xente, Rosalía... E foron a preguntar a varias librerías por libros de Rosalía. Igual creen que Follas Novas escribiron ela. Sí. Os millennials. Pode ser. Vamos facer unha cousa porque nós preferimos a outra Rosalía. Claro. E vamos a colocar a Rosalía de verdad por riba, verdad? Auténtica. Auténtica por sacar, auténtica Rosalía. Claro que sí. Que non se diga. Aí está. Rosalía, guapa. Bueno, o beso, Vico seguro que non lle gustaba a Rosalía. Daría llamán, pero ten a zapatilla. Fernando, aprendí moitísimo contigo, moitísimas gracias. Eu vou encantado. A ver, ahora a transformación, agora... Xa verás. Xa verei. Verás, dirás puntuacións, mándame a puntuación por WhatsApp ou algo e dime que te lo fixen. Vale. Como se moderniza a imaxe de Rosalía? Facendo tra-tra? Non. Imoslle preguntar a Leo e a Remecájona como é modernizar a imaxe da nosa Rosalía. Vamos. Leo. Que maravilla. David? Como estamos? Leo e a Remecájona. Bueno, literato, poeta, músico e modernizador da imaxe de Rosalía. Ui, moi grande iso. Eu son un picaflor, como dixía miña nai, aprendiste todo o mestre de nada. Pero centracheste na modernización, parece, de Rosalía. O YouTube amplifica todo moito, Sí, Eso foi unha jamarrada. Eu mirei que ten o mozo, non? E dixen, ostras, isto é como que mami que será o que quere el negro, non? Que tengo mozo hai que ter ama, que tengo mozo hai que ter ama. Ponme agora unha cara de inverno e despois na fiada sonrisas de pava. Que baile con meu momuiño e a loco da vila nin me fala quizá. Que tengo mozo pois que ter ama, que tengo mozo pois que ter ama. Eu, claro, son humorista, pero claro, Rosalía tiña humor, como boa galega tiña unha retranca importante, non? Eu creo que a retranca é unha ferramenta de autodefensa, non? E cando és capaz de dicir algo sin saber se desechos ou non. E eu creo que é un kung fu brutal a nivel de idiosincrasia. Rosalía era unha karateca fantástica porque igual o que líamos non tiña nada que ver co que ela quería decir. Claro, hai o peligro, como dicía non sei quen, o peligro da falsa modestia que os demais poden crela. Pensaba ben, sí. Estaba dicindo, pero coa cara esta de WhatsApp, o icono que tenga sempre ese medio lado, non? Acabase de ocurrir, non sei, que o mellor o punto, un personaxe, tío, que che solte machadas deste tipo. Bum. Podría ser ela. Sí. Podría ser ela. Eu creo que ese é o humorismo dela, de feito. Sí, non? Non? Que o di sin decir, non se sabe. E se te queda así mirando, non? Para min, o que mellor o fixo hasta agora, musicando Rosalía, foi Narf, foi Fran Pérez Narf, non? Colleu e fixo nas tardes escuras unha absoluta obra mestra a nivel musical. E ti escoitas ese disco e é un disco de rock and roll. E o último no que te fijas en que esas letras se escribiron no século XIX. Hai amores suaves que nin de vir se sinten, nin se ve cando entrar. Se buscas algo máis rap-trap, tes a Id. Muiños, castañares, luces claras de lugar, campaniñas timbradoras da igrexinha do lugar. O disco clásico de Amancio Prada, non? Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos. E dicías que facías versións de Georgie Dan, Claro. Rolling Stones, Dixeches, Iggy, sobre Negra Sombra, que é un pouco como o seu... Para min un poema que vai sobre absolutamente todo, non? Cando penso que te fuche, negra sombra que me asombra. Ao pé dos meus cabezales tornas facéndome mofa. Teño xa ideas, olvidamos a Chorona e quedámonos con esta outra, non? Pois disso se trata e nada, eu creo que sí, Esperemos que sí, non? E de feito, estou empezando a ver xa. Xa estás empezando? Sí. Ainda así con barba e todo? Sí, a da barba de menos, o rollo que tens o espírito dentro. Pues vaya, o espírito xa lo metiches ti. Moitísimas gracias. Vou buscar a miña Rosalía. E mira, xa me vou pasando por estes claustros maravillosos. Que nin diola. Graciñas. Soy David, a ti. Vou buscar eu
a miña historia. Estamos en Santiago de Compostela para cerrar o círculo rosaliano porque quedei hoxe aquí ca mesmísima Rosalía de Castro. En carne e oso, A de verdade, que debería andar por aquí. Vistedes a Rosalía, vos? No. Oi, vide conmigo. Rosalía. Por suposto. Encantada. Encantado. Doche dos bicos ou... 2 bicos. Dos bicos. Un placer moi grande. Ti eres? Eu son David. Ai, David, encantada. Encantadísimo de estar contigo, Moi Rosalía. ben. Oh, viches que lugar máis bonito, por favor. Que facemos aquí? Este era o Hospital Real. Era o hospital onde nos bautizaban os nenos abandonados. E eu aquí fun bautizada. Sí? Porque eu son de pais abandonados tamén. Imagínate, David. Que tristura, verdade? Despois non, Tive moita sorte, porque a miña nai, Fidalga, vida menos, María Teresa de la Cruz de Castro. Fidalga. Podía manterme e, por tanto, levoume despois. Porque o meu pai, ninguén o saberá seguramente, pero o meu pai era párroco. Eso naquel tempo... Ah, siglo XIX. Imagínate, non sei agora como é, seguro que os tempos cambiaron moito, pero imagínate na miña época, ter unha filla solteira con un párroco. Era terrorífico. Era terrorífico. Era terrorífico. E por eso tivemos que marchar a Padrón e ali vivín desde pequena. Mira que igrexa tan bonita. Bueno, este é o convento de San Agustiño. Aquí había Liceo de la Juventud. Aquí coñecín eu a Manuel Murguía, o meu home. O teu home. Que, por certo, ahora que te vexo, creo que... Ai, quanto me gustaría volver a poder pasear con él polas rúas de Santiago. Sí? Que maravilloso, non ves? Meu amor. Non, por favor. Ah, non. Manolo, xa sabes que non. Ai, por Esa favor, época Rosalía. non era... Non se falaba así. Nos somos cabaleiro e dama do siglo XIX. Por suposto que sí. Ai, lembras? Lembro. Aquí estaba o Liceo de la Juventud. Aquí foi onde nos coñecimos, ti máis eu. Moito me acorda de Tinder, ti máis eu. Non, que Tinder? Ai, non sei de que me falas. No. É verdade que non nos casamos aquí? Ah, non? Tivemos que marchar a Madrid. Sí, claro, ti polo teu traballo. Claro. E eu por cali tiña familia. Claro. E sabes que, bueno, casámonos por circunstancias. Eu estaba embarazada. Lembras dos nervios que pasamos? Lembro que eu estaba traballando en Uber e unha cousa... Ai, non, eso foi outra cousa. Ai, Manolo, non sei de que me estás falando. Perdón, de verdade Rosalía. que non. Que imagínate, volví a pasarme como miña nai solteira, por favor. A ver se iba a quedar eu igual, pero non. Ti que portaxeste como un cabaleiro. É que eu sou un cabaleiro. E casámonos aló polo 1858. E tivemos, 7 fillos. 7 fillos, Imagínate unha parella agora ter 7 fillos. O que pasa que eu era un león, xa. Sí, bueno, nesa época era moi normal. Non é por quitarche mérito, Ti pero estás xa quitando sabes... mérito todo, ¿verdad? No, xa sabes que eu era unha muller de armas tomar. Sí. Entonces eu ali escribí Lieders. É o primer manifesto feminista escrito en España e en Galicia. E fuches ti. E fun eu. Así era eu, que era o que fregaba na casa e andaba facendo todo. Bueno, tampouco, porque tiñamos unha criada para iso, non? Pero aí escribí Lieders, nesa época, xusto antes, meses antes de casarnos, porque, bueno, quería que soubeses con quen casabas. Yo soy libre. Nada puede contener la marcha de mis pensamientos. Y ellos son la ley que rige mi destino. Esa xente parece que só sabe adiós ríos, adiós fontes. Non. Hai moito máis. Que tamén, por eso, teño que tirarche un pouquiño das orellas, Ela. Manolo. Porque, de verdade, despois de morrer eu, solo se che ocurre decir que eu era unha muller nostálxica, unha muller casi chorona. Por favor, desde cando eu era así? Que se tomaba nesta época? Café, té... Ai, bueno, podíamos tomar un café, se che parece ben. Podo mirar en TripAdvisor a ver que hai... Ai, Manolo, de verdade que non sei que me dis cando me dis que é iso. Eu non sei que teño dentro, Rosalía, que non entendo. Cando volviches coa vida, biches raro, Sí, Manolo? como- Non eres ti. Estou revolto. Este sitio ha de ser novo, miña prenda. Sí, verdade, a mí non me soa, Debe ser que abriron agora. Ti imaginaste que se fixera famosa unha rapaza chamada Rosalía, máis famosa que ti, facendo tra-tra? Tra-tra. Tra-tra. Por suposto que non é inconcebible, por favor. Rosalía de Castro solo hai unha. E son eu. Extrañame moito que exista outra Rosalía como a min. Pero bueno, a mellor tirades por outras cousas. Daquela que é miña prenda, Brindemos porque nos atopamos outra vez, nesta vida. Manolo. Vou pagar miña prenda, porque... Pero que é iso?
Non o podo creer. Rosalía de Castro. Tra, tra. As imaxes que van ver a continuación poden danar algunha sensibilidade. Iso sí, calquera semellanza coa realidade é pura coincidencia. Por favor. Ai, por favor. Quedei traspuesta. A pegorcidade non concilio. Quedei pensando nunhas verbas. Estaba eu aquí na cama. Pensando. Estaba lendo poesía. Teño xa presbicia, non vexo nada. Moi mal escribían, Dios mío. Claro, sexo entre primos. Ahora vou levantarme e vindes conmigo. Bueno, non se cabe unha dama nos seus aposentos. Vinde conmigo a ver o que pasa. Estabades pensando que estaba eu así, creando poesía, pensando en follas caendo no outono, pero non. Estaba pensando... Canto gilipollas. Ás veces poñome aquí e asusto a xente. Ai! Non me deixaron entrar nas Irmandades da Fala, porque era unha muller. Dije, por qué? Porque é unha muller. Ah, non se pode. Quen sae nos libros de texto? Eu, en grande. Quen ten as camisetas? Eu. Vos podes ter vos.